Courel dos tesos cumes que ollan de lonxe. E aquí síntese ben o pouco que é un home. E indira pía páxaro e a boca do faro. Deitarme na campa da Lucenza, claro. Indira de Besa da Rogueira e a Donís, ao rebolo, a pinza e o chan dos carrís. Indira a Lousada e a Pacios do Señor, a Santalla, a Veiga de Forcas e a Fonlor. E indira o Cebreiro, pasar por Liñares, subir o Oribio, a Cervantes e a Ancares. E indira a Cido e a Castro de Brío, baixar e andar pola Aurela do Río. E indira a Céramo, cruzar o Faro, e entón debocar para baixo cara ao Encia e León. E indira a Vales e a Pena da Irexa. E a un eido solo onde ninguén me vexa.